¿Qué tal, señoras, señores? Bienvenidos una semana más a este espacio de la entrevista aquí en Televigo. Contamos en esta ocasión con la presencia en el plató de Manuel Sendón, uno de los miembros fundadores del Centro de Estudos Fotográficos. ¿Qué tal? Buenas tardes, boas tardes. Boas tardes. Bueno, moitísimas grazas pola súa presencia aquí co gallo desa exposición que se vende a abrir nesa sala de exposicións do Teatro A Fundación Cabo Dano, do... Bueno, cal é exactamente o nome? Cabo Dano da actividade editorial do Centro de Estudos Fotográficos, o traballo editorial do Centro de Estudos Fotográficos. Unha exposición onde tres artistas, Ana Soler, Fran Herbello e Joan Foncuberta, máis que facer unha memoria do que se fixo ao longo deses 30 anos do Centro de Estudios Fotográficos, proxectan, digamos, novas propostas, pero coa base do que se publicou durante ao longo deses 30 anos. Claro, esta é unha exposición que trata da morte, que trata da memoria fundamentalmente, do fin de ciclo, porque agora a edición é unha cosa totalmente distinta, pero en vez de facer unha exposición conmemorativa, como se acostuma a facer, poñendo en valor os grandes logros que se fixeron, nos o que preferimos foi convidar a tres artistas a traballar, en este caso concreto, sobre o terreo dos libros. O Centro de Estudios Fotográficos, cando comisariaba a Fotobienal de Vigo, convidaba a fotógrafos a traballar sobre un territorio concreto, sobre Vigo. En este caso concreto, o territorio non é un territorio xeográfico, sino que son toda a produción fotográfica que fixemos, o Centro de Estudios Fotográficos, que foron 44 libros durante 30 anos. E a partir de aí se traballa aí unha montaxe, digamos, central nesta exposición, que é un cadaleito do que saen fotos, do que saen esas páxinas deses libros que o que pretende dar unha continuidade da morte do Centro de Estudios Fotográficos cara a rúa, como dicindo, como buscando unha nova vida, ese un pouco o resume desta exposición. Exactamente, é dicir, fala, como decía, de memoria, fala de morte, fala de fin de ciclo, pero tamén interesa o futuro. Entón, a peza de Ana Soler, en donde os libros salen do cadaleito e invaden toda a sala hasta chegar, como distía, a propia rúa, pois é un pouco unha metáfora sobre o que nos pretendemos, é dicir, non solamente se trata de morte, sino que a morte tamén dá lugar á vida. Neste sentido, pois temos especial interés en ver cal é a situación neste momento do libro de fotografías, é dicir, este boom que ven chamarse fotolibro. E para iso, a Fundación vai a facer un ciclo de conferencias sobre o libro de fotografía, en donde, falaremos Xosé Luís Suárez e eu da actividade editorial do Centro de Estudios Fotográficos, virá Joan Foncuberta para falarnos un pouco do momento en que hoxendía está este fenómeno, e Enrique Lista fará un pouco unha diagnose da situación en que vive en Galicia, a edición de libros fotográficos, e por último remataremos cun encontro aberto dos diferentes editores de libro fotográfico. Esa edición dos libros fotográficos rematou xa hai 2 anos. Que queda exactamente do Centro de Estudios Fotográficos? Todavía vive, por dicirlo así? Bueno, o Centro de Estudios Fotográficos, en realidad ten un nome moi pomposo, pero somos Xosé Luís Suárez Canal e Maseu, nada máis, evidentemente acaba a actividade editorial hai 2 anos, pero nós seguimos traballando, investigando na fotografía histórica, na fotografía contemporánea e facendo exposicións. Aínda hai pouco, polo Brao, estivemos na Universidade Méndez Pelayo de Santander cunha exposición de José Suárez monográfica sobre mariñeiros, que era unha ampliación da exposición grande de Suárez que anduvo por itinerando focalizada solo en mariñeiros. Eso é un exemplo. Neste momento temos tamén algún outro proxecto na cabeza, pero son proxectos de comisariado e que en algún caso poden levar a edición de libro, pero non xa nós como editora, sino a institución, o organismo que enseña, que organice a mostra. 30 anos dan para moito, entendo, para moito traballo focalizado, me parece que son 3 piares fundamentais, un pouco publicar os pioneiros da fotografía aquí en Galicia, dar tamén un altofalante aos fotógrafos contemporáneos que están a traballar na nosa terra e achegar tamén o traballo dos artistas internacionais, dos fotógrafos internacionais. Ese era un pouco o leitmotiv do Centro de Estudios. Eso é o Centro de Estudios e, todas as programaciones, tanto de exposiciones como de edición de libros, foron nesa línea. E, o noso traballo, ahora non como editores, pero sigue tamén nesa línea. É dicir, cando nos empezamos na Fotobienal,
a fotografía histórica non é que non se valorara, é que non se era consciente de que aí hai un patrimonio importantísimo, non? Entonces, a necesidade de poñer en valor este patrimonio, de estudialo, de difundilo, era unha cosa esencial, e sigue sendo, non? Como consecuencia de eso, pues, nosotros fixemos as primeras exposicións de Pacheco, de Casado, de Camaño, de Raniero Fernández, ou de Virgilio Viéitez, ou de Masó, por poñer exemplos, non? E con respecto á fotografía contemporánea, a nós sempre nos preocupou moito o diálogo da fotografía contemporánea galega coa fotografía universal, non? É dicir, o universal e o propio, para min, son dúas caras dunha mesma moneda. Sin o universal non se pode valorar o propio, non se pode profundizar nel, pero se non se contempla o propio, non se va a entender tampouco o universal, se va a tener unha postura mimética con respecto ao dominante en cada momento. De feito, os tres artistas que están nesta exposición son artistas, Ana Soler, Fran Herbello e Joan Fontcuberta, que colaboraron, ¿no?, precisamente con Centro de Estudos Fotográficos. Teñen moito que ver con el, ¿no? Bueno, vamos a ver, en el caso concreto de Ana, pois non, porque Ana en realidad son instalaciones, ela non é fotógrafa, non? Pero cando concebín este proxecto, xa inmediatamente pensei en Ana, pensei, para mí é a artista que fai instalacións en Galicia idónea para esta exposición. En el caso concreto de Fran, sí, Fran Herbello, pues nos editamos no ano 2000 o seu primeiro libro, A imaxe e semellanza, un libro que tuvo unha repercusión moi grande, e de feito, bueno, pues se expuso en Arcos, se expuso en la Galería Berine en Barcelona, e, bueno, houve un libro editado pola editorial Phaidon que se chamaba Blink, en donde a 10 comisarios de diferentes países do mundo os invitaban para que buscaran 10 artistas que, na súa opinión, produciran traballo novo nos 2 últimos anos. Eran 100 artistas en total e un deles a Fran Herbello. Tú mirabas os currículos de todos e eran currículos importantes. Fran Herbello en aquel momento tiña 22 anos, o seu currículo pues non empezara a escribirse, non? E logo editamos outro libro máis, Mal de Corpo, unos anos despois. E, bueno, pois, a relación con Fran sempre foi moi intensa, ten traballado tamén en algún proxecto positivando imaxes fotográficas, como foi no arquivo Masó, no arquivo Camaño e tal, pero, bueno, fundamentalmente, si o convidamos por esta vinculación, pero por a capacidade que ten Fran para resolver proxectos, non? E no caso concreto de Joan Fontcuberta, como a nós sempre nos interesou o diálogo entre o propio universal, pois pensamos que había que traer un artista que non fora galego. Galego, catalán. E neste caso, pois, fixemos un análise, é dicir, calé de todos os fotógrafos, moitos que pasaron por aquí, pola Fotovinal, polas nosas publicaciones, mismo no Trinque, pois hai máis de unha decena de artistas que editamos un monográfico a cada un deles, non? E pensamos que Joan era a persona máis idónea, primeiro, pola intensidade e a riqueza da súa obra fotográfica, e segundo, pola gran vinculación que tivo sempre co Centro de Estudos Fotográficos. Expuxémolo nos Peiraos, cando levábamos nos asados Peiraos, expuso na Fotovinal, participou en Vigo Visións, cando fixemos a exposición ao feito fotográfico no Marco, convidámoslo a escribir un texto, veo a dar unha conferencia, cando itinerou a exposición de Virgilio Viéitez, convidámoslo no ciclo que fixemos en Compostela con a Universidade de Santiago, bueno, podo citar moitas cousas, entón, Joan para nós foi un elemento, bueno, pues moi importante, e por eso optamos por el. Fala de Fotobienal, de Vigo Visións, xa están extintos, igual que o Centro de Estudos, esa labor, vamos, editorial. Calquera tempo pasado foi mellor no tocante a fotografía, neste eido de aquí en Vigo, sobre todo, temos un pasado glorioso. No caso a fotografía en Vigo non foi mellor, foi infinitamente mellor, non? A mellor está mal que o diga eu, porque era con Xosé Luis Soto, organizador da Fotobienal, pero que si é certo é que a Fotobienal, e en particular Vigo Visións, este proxecto da Fotobienal, colocaran a Vigo no mapa mundial da fotografía en un lugar moi destacado, non? De feito, cando nos convidábamos a participar no proxecto Vigo Visións, que consistía en vir a traballar na cidade de Vigo durante unha semana sin ningún tipo de exigencia descritiva ni narrativa, pois lográbamos con un orzamento moi baixo que tiñamos, que viñeran fotógrafos da maior talla a nivel mundial. En aquel momento pagábamos 150.000 pesetas, que eran equivalente a 900 euros, por un traballo de 10 imágenes fotográficas. Pues estamos falando de Cristina García Rodero, de Sebastián Salgao, de Alan Secula, é dicir, estamos falando de xente de primeira línea, tanto Estado como moitos outros de fora, é dicir,
normalmente no proxecto Vigo Visións viña un galego, podía vir algún outro do Estado, non? En calquera caso sería un, e o resto pois eran de América, de Latinoamérica, de Gran Bretaña, de diferentes países, non? Ese papel que tiña Vigo, obviamente, perdeuse, é dicir, e é unha pena que a colección que se xenerou, pois, este metida nos sótanos do Marco sin ter ningún tipo de utilidade. O proxecto que tiñamos nós, alá polo ano 99, era estabilizar ou darlle continuidade á foto bienal no sentido de que non fora un evento cada 2 anos, sino que tivera unha vida continua durante todo o ano. Entón, eso pasaba por darlle unha dimensión moito maior a Vigo Visións, por tener unha sala en donde foran expoñéndose escolmas da colección que se xenerou coas fotobienales, de facer unhas exposicións tanto de fotógrafos emerxentes daqui como traer fotógrafos internacionais. Bueno, estaba diseñado o que nos falábamos da Casa da Foto. En nos poucos meses que estuvo Carmen Corbalán na Consellería de Cultura, pois este proxecto estaba moi avanzado. Contemplaba tamén a posta en funcionamento de unha recuperación do Arquivo Pacheco, en donde pretendíamos non facer grandes exposicións, non, pretendíamos cada 3 meses ir dándolle ao pobo, á ciudadanía de Vigo, conta do que restaurábamos, é dicir, facela partícipe da propia restauración, como fixemos partícipe a ciudadanía da fotobienal de Vigo. Cando chegou o señor Carlos Príncipe non quiso saber nada deste proxecto e os concelleiros seguintes tampouco quixeron saber nada. Foi unha pena, porque en aquel momento, se se chega a institucionalizar a fotobienal en un centro, chámese Casa da Foto, chámese como fora... Hoxe día temos o Continente, temos aí un centro da fotografía de Vigo no Casco Vello que abriu para unha exposición hai 4 anos durante 2 meses, volvese a pechar. Hoxe en día o que temos é un aborto, non? Porque aí se invertiu pasta, se fixo un edificio, se construiu un edificio que solamente se inaugurou en as elecciones municipales anteriores, cuando o señor alcalde, Abel Caballero, inaugurou unha exposición de Pacheco que era bochornosa, era unha falta de respeto ao propio archivo Pacheco, que é vital dentro desta cidade. Fotografías mal impresas, sin retocar, con puntos, é dicir, era unha falta de respeto, como digo, impresionante. Acabaron as eleccións municipales, ese centro se pechou e sigue pechado dende aquela. Eso é triste, non? É triste e digamos tamén que é unha estafa, porque invertir ese diñeiro aí para despois estar convertido en unha ruína antes de ter sido algo, pois creo que lamentable e, bueno, non hai palabras. A democratización das tecnoloxías, da fotografía, hoxe en día todo o mundo co seu móvil, pouco menos que un artista, ou el pensará que é un artista, non sei se lle restou valor a todo este mundo, non? Dicíamos que ata hai uns anos Vigo tiña un peso e había unha cultura, publicábanse os libros, hoxe en día eso se esmoreceu, son outros canles. Non sei se hai unha certa banalización tamén deste mundillo. Bueno, aí hai moitas cosas que falar, non? O caso concreto de Vigo, é dicir, como pode pasar tamén en todo o Estado español e non somente no Estado español, a crisis, os recortes influíron moito. Pero eso non justifica que non se fagan cousas. É dicir, os presupostos cos que se movía a fotominal eran para o que se facían uns orzamentos moi baixos. E se poñemos agora, pois vemos que hai moito diñeiro. É dicir, cando se fala de que se gasta cerca de 1 millón de euros na iluminación, a mí me dá pánico, non? Entonces, el problema tampouco son os recortes, sino en que se invirte as cantidades que hai. Eso por un lado. Por outro lado, o que pasou en Vigo foi non saber aproveitar e non saber seguir en la línea en que se estaba, ¿no? Entonces, eso es unha responsabilidad, digamos, política por parte dos diferentes políticos que ocuparon pues, la responsabilidad tanto en la Consellería de Cultura como en las propias alcaldías. Con respecto á fotografía digital, eso es outra historia, é dicir, a fotografía digital, as cámaras, os WhatsApps, as redes sociales, todo isto, influíron moito en cuanto ao uso que fai todo o mundo da imaxe fotográfica. Se ten dito que antes se fotografiaba para a memoria, e eu creo que é certo, e agora se fotografía para a conectividade, para estar inmediatamente mandando e tal. Entón, a foto adquire outro significado, e aí hai unha variación, se quere, sociolóxica, moi importante. Aí é onde está o gran cambio, porque a nivel, digamos, de posibilidades artísticas ou estéticas, aí, bueno, non son tan grandes os cambios. Evidentemente que hai traballos como da Cide Kutcher, que publicamos nós, pois xa hai anos, na colección do Trinque, ou aquí en Galicia, o de Vitoria Dil,
que publicamos, bueno, pues alá polo ano 2003, ¿no? Evidentemente que esos traballos sería prácticamente imposible de facelos mediante fotografía analóxica, ¿no? Imposible non se pode decir porque nada é imposible, pero difíciles de facer, ¿no? Pero, por outro lado, outros moitos traballos que se fan con fotografía digital podíanse facer tranquilamente con fotografía analóxica. Lo que pasa é que, bueno, pues a técnica é distinta e con todo o que leva acompañado, ¿no? Tamén escutábamos aí uns cantos meses do outono fotográfico, non? Que tampouco pasaba polos seus mellores momentos, non? Outra das apostas, non? Pola fotografía en Galicia, non? Sí, claro, é dicir, tamén é triste que desaparezca o outono fotográfico que levaba pois tamén moitísimo tempo funcionando, pero tamén aí hai unhas responsabilidades políticas, non? É dicir, polo mismo que falábamos antes, é dicir, non é un problema de orzamento propiamente, non é tanto un problema de que haxa crisis e que haxa recortes, é un problema de que, bueno, el caso concreto do outono fotográfico, o Concello de Ourense lle debía unha cantidad de la edición pasada, é dicir, que ni siquiera yo pagara, que se comprometera a pagarlo. Entonces, que pasa? Non poden seguir adelante, ¿no? E, en realidad, bueno, pues es una pena que se frustre tamén ese proxecto, ¿no? E que vayan caendo pues todos os diferentes proxectos que hubo no campo da fotografía. Eso é a pregunta. Quen queda, non, para apoiaros? Non digo aquí, digo en xeral, non? Que fai esa labor de mecenazgo, non? Ás veces tamén os medios de comunicación, non? Os grandes xornais apostaban polo fotoperiodismo, polos grandes nomes. Non sei quen queda detrás para manter viva esta que é unha das grandes artes, obviamente. Sí, pues son momentos fastidiados. Por outro lado, a fotografía entrou en todo o mundo do arte, ¿no? É dicir, cando nós empezamos no ano 84 coa foto bienal, a fotografía en aquel momento, dentro do mundo do arte, non contaba prácticamente, falando do Estado español. En Estados Unidos, pues, era un pouco diferente, pero tampouco creas que tiña a situación que adquiriu despois, ¿no? De feito, nós, por exemplo, pues, trouxemos a fotógrafos americanos, que era a primeira vez que expuña no Estado español, como Eggleston, ou el caso de Nan Goldin, por exemplo, e recibíamos as fotos en un cucurucho. E, bueno, pues como a Bienal tiña prestixio, simplemente pagábamos os portes dun cucurucho. É dicir, hoxe en día, facer unha exposición de Eggleston ou de Nan Goldin, traer aquí as fotos como as trouxemos nós en aquel momento, pues eso sería moi costoso. É dicir, cando en Madrid trouxeron a Nan Goldin máis de 10 anos despois, ou a Eggleston, tamén máis de 10 anos despois, telo nos aquí, os orzamentos cos que se moveron pues, foron astronómicos comparado co que nos movíamos nós, que era o equivalente a 30.000 pesetas, un tubo por DHL, ¿no? Entonces, eso se lograba así, precisamente polo estatus que tiña a Fotobienal de Vigo. A Fotobienal de Vigo fora como unha bola de nieve que fora adquirindo cada vez maiores dimensións e isto nos permitía pues, negociar cos fotógrafos que al mesmo tempo se sentían encantados de vir aquí porque, claro, cando viñan a fotografiar Vigo Visiones, nos puñamos ao seu servicio e entonces, claro, facilitábamos moito o traballo deles, que ao mesmo tempo era un traballo que se exhibía aquí, pero que logo entraba dentro dos seus proxectos personais. E entonces, claro, a eles tamén lles conviña, é dicir, o que menos lles interesaba, habendo prestixio e habendo toda esta infraestructura detrás, o que menos lle preocupaba era o que lle fóramos a pagarnos nós. Cando un comeza con este proxecto, xunto con Xosé Luis Suárez Canal, hai disto 30 e pico anos, un se imaginaba chegar ao punto no que está hoxe? Bueno, eu creo que en aquel momento non nos plantexábamos hasta, polo menos eu non me plantexaba hasta onde podíamos chegar ou non. Lo que sí veía era as deficiencias, o que había que facer, no? O que falaba antes, no? da recuperación, estudio e difusión da fotografía histórica galega, no? Evidentemente, eu en aquel momento non podía supoñer que chegaríamos a topar unha persona como Virxilio Viéitez, no? que hoxe en día ocupa pues, un papel moi importante dentro da fotografía, no? Ou outros fotógrafos que fomos descubrindo. Sí, bueno, pues, conocía Casado, conocía Suárez, pero bueno, en aquel momento había tal descoñecemento que nós mesmos non tiñamos nada máis que certos autores pues, máis ou menos coñecidos que despois, bueno, sabíamos que existía Pacheco, pero Pacheco tuvimos que estar moitas horas, Xosé Luis e eu, desenterrando placas ali con Susi Caneta no arquivo Pacheco, no estudio Pacheco, no? Hasta que publicamos o libro de Pacheco, que foi o primeiro libro que se editou. Dende aquela ata que rematou a súa función, máis de 40 libros, 44 libros. Sí, son 44 libros, deixando de lado, claro, os catálogos de Fotobienal e outros libros que fixemos para institucións. No? Eu digo 44 como selo editorial noso. No? Que non é nada doado editar un libro de fotografía. Bueno, hai un traballo detrás, tendo que ímprobo. Sí, lo que pasa é que cando as cosas se fan con ilusión e cando se ve que se pode facer o que un quere, bueno, que un quere no sentido do que un lle interesa, non se trata de caprichos, non?
Entonces, bueno, pues o traballo tanto a Xosé Luis como a mí non nos asusta. E, obviamente, se nos asustara non teríamos feito pues, todo isto, porque, claro, los libros, el primer libro que editamos foi no ano 86, A emigración de Manuel Ferrol. Da emigración de Manuel Ferrol conocíase a foto do pai e do neno e 3 ou 4 máis que publicara Rodi Ibérico a través de Isa Díaz Pardo, non? Nos veíamos que era necesario dar a conocer esa serie por todo o significado que tiña, tanto fotográfico como a outros niveles dentro do que significa pues, la historia da emigración en Galicia. ¿No? E, bueno, pues ese libro empezámoslo distribuindo por librerías, sin distribución ni nada. Es decir, despois, no 89, empezamos con a colección Álbum, sempre buscando o diálogo entre o contemporáneo e o histórico, con un libro de Bari Caramés, un libro que eu lle teño moito cariño, que é o primeiro libro que edita Bari. Bari hoxe ten moitísimos libros, pero era o primeiro libro que edita Bari con un libro de Ramón Camaño, que fora o fotógrafo do meu pueblo, era o fotógrafo de Corcubión cando era pequeno, non? E, bueno, era dos libros que os defendimos, bueno, pues en base moitas veces a venderlle aos amigos, é dicir, hubo que moverse moito para leválo adiante. Despois hubo moitos libros que nos os defendíamos tamén facéndoos funcionar como catálogos de exposiciones. Por exemplo, na colección do Trinque, que está dedicada a la fotografía contemporánea solo, tanto galega como universal, eu recordo o libro de Fran Herbello. Bueno, pues íbamos, Fran e eu, como dos feirantes, levábamos a exposición a Lugo, levábamos a exposición a Ourense, onde fora, e, bueno, co alquiler da exposición era a compra de un número non moi pequeno de libros, pero gracias a andar por aí rulando, pues, que sei, Barcelona, Madrid, Portugal, todas as cidades galegas, pues así defendíamos a edición. E non solamente eso, sino que nos permitía, en ese caso, por exemplo, ao mesmo tempo, editar o libro Belgravia de Karen Nor. Para mí, un dos traballos máis importantes que se fixeron na fotografía documental a nivel mundial na década dos 80. E é un referente que marcou unha forma de traballar. Bueno, ese traballo non se publicou en castelán ata hai un par de anos, que Rosa Olivares en Exit sacou unha escolma del, non? Pero ese traballo sigue inédito, excepto a nosa edición no ano 2000. E quen dice eso, dice outros moitos fotógrafos a nivel internacional. Antoine Dagatá, por exemplo, que hoxe en día tú vas a Francia e topas libros moi gordos sobre él, sobre a súa obra, ou cando editamos noso libro non había ningún libro del. Se non tivera existido o Centro de Estudios Fotográfico, habería que inventar o que se dice moitas veces. Que sería da fotografía galega sin a súa presenza? Sen o seu papel impulsor, de memoria. Non creo que seña eu quen deba decirlo, non? Eso terá que... De feito, bueno, pois xa hai historiadores e xente que está traballando sobre eso. Eu podo facer as miñas reflexiones, pero claro, é dicir, como sinto eu, como vexo, pero eu son parte implicada, non? É dicir, eu creo que... Como parte implicada? Eu creo que foi moi importante, bueno, se fai un análisis a nivel, por exemplo, por partes, ¿no? Si vamos por la fotografía histórica, bueno, pues quen foi o que fixo a primeira exposición de Virgilio Viéitez, quen foi o que fixo o primeiro libro monográfico de Suárez, de Casado, de Pacheco, de Sarabia, é dicir, empezamos de Raniero Fernández, o arquivo Masó, é dicir, pues foi o Centro de Estudios Fotográficos quen fixo estes libros, que iban acompañados sempre dunha exposición e dun estudio previo, claro, porque nós éramos editores, pero ao mesmo tempo éramos os que elaborábamos os textos e diseñábamos o libro. Hubiera sido mellor ter un diseñador profesional, pero tampouco nos movíamos con presupostos como para andar buscando o mellor, sino o posible, non? Sempre eran libros en galego e inglés, no? Pensando un pouco tamén na difusión que tiñan fora. E con respecto á nova fotografía, bueno, pues a mellor o papel pues, non é tan hexemónico como pudo ser dentro da fotografía histórica, pero sí, bueno, publicamos o primeiro libro, como decía antes, de Fran Herbello, de Vitoria Dil, de Andrea Costas, de Marcos Vilariño, dunha serie de fotógrafos galegos en diálogo con fotógrafos pues, de primeira línea a nivel mundial, o que para nós era moi importante tamén. Esa para rematar, sen ese apoio do Centro de Estudios, cando menos a nivel editorial, que vai ser da nosa fotografía, da fotografía nos vindeiros anos? Que proxección llevemos? Bueno, eu penso que non que vai ser, sino que está sendo. Que está sendo? Que está sendo, é dicir, porque en realidade, é dicir, agora pasa un ano, pasan meses, pasan tal, e non vemos ninguna exposición interesante aquí. É dicir, antes, pues non solamente a foto bienal, cando estuvo a Dos Peiraos, cada mes había unha exposición, e por aí pasaron, pues, que sei, Sebastián Salgado, Cristina García Rodero, Paul Grellan, Bilbrán, Manuel Álvarez Bravo, todos os anos se facía unha exposición que chamaba Hoxe Mesmo, que era unha exposición colectiva para xente
xente que nunca expuxera, xente de Galicia que nunca expuxera ali, se fixeron outras exposicións, por exemplo, de Bari Calamés, de Manuel Ferrol, de moita xente, non? E hoxe en día pasa o tempo e non ves ningún tipo de exposición. Bueno, hai outras formas, os fotolibros que están aparecendo ahora, hai xente que fai fotografías, pero o que está claro é que non hai nin o máis mínimo apoio institucional, e iso é moi grave. Eso é moi grave porque, aparte, a fotografía, bueno, é un medio contemporáneo, é un medio que ten moitos niveles de lectura, porque nós na fotovinal e nas edicións non facíamos concesións populistas. Para mí o populismo é unha enfermedad terrible, non? Entón non facíamos ningún tipo de concesión, nós apostábamos polo rigor. E eu creo que sí que foi reconocido polo mundo da cultura e polo mundo da arte en concreto, non? Pero ao mesmo tempo, como a fotografía ten moitos niveles de lectura, facía que a ciudadanía se volcara en ver as exposicións. Cando viñan fotógrafos de fora, de América, de Europa, e veían a cantidad de xente que había na fotobienal, decían, pero como? Como é posible que unha cidade de 300.000 habitantes teña tanta xente mirando unha exposición, non? Pois imos rematar simplemente convidando a xente a que se achegue ata esa sala de exposicións do Teatro A Fundación, onde poden ver esta exposición, ese requiem, por dicilo así, ese cabo de ano da editorial, do traballo editorial do Centro de Estudos Fotográficos, que está comisariado por Manuel Sendón e tamén por Xosé Luís. Bueno, eu quero agradecer á Fundación que nos permitira facer e que apoyara con entusiasmo esta mostra, que levábamos anos pensando nela. En principio, a idea é facer, cando deixamos de publicar, facer o velorio do Centro de Estudos Fotográficos como editorial, pero non foi posible hasta que, al final, o proxecto tamén foi cambiando, foi madurando, adquirindo máis intensidade, e a Fundación o aceptou, e, bueno, estamos moi contentos de poder, al final, leválo adiante nestes momentos que é moi difícil levar adiante un proxecto. Pois moitísimas grazas, Manuel Sendón, que é membro fundador dese Centro de Estudos Fotográficos, e tamén moitísimas grazas a todos vostedes por ollar esta entrevista. Xa saben que dentro de 7 días, a vindeira semana, tenemos un novo invitado ou invitada. Ata entón, sexan felices.